O muño de Vendilló porase de novo a funcionar o vindeiro 20 de maio para mosar o antigo modo de extracción do aceite, unha ocasión única para ver en acción esta almazara de interés etnográfico e histórico que segue a ser accionada pola forza animal. Se fai unha recreación a central, e unha mostra etnográfica, máis que outra cousa, non? a reproducción da elaboración do aceite como se facía no século segundo. As Farrapas é o outro escenario da feira, o recinto onde os seis colleiteros da zona porán a venda coñecido como ouro líquido quirogués, un aceite autóctono único en Galicia que desde hai séculos producen as oliveiras no val que forma o sil entre Quiroga e Rivas de Sil e que esa fin de semana será de novo reclamo para centos de visitantes. E sobre todo despois dos de Reis Católicos en Galicia non existía aceite, só existía aceite no val de Quiroga. Polo tanto, matizo, como alcalde, e matizo deste foro, que todo o que está aparecendo por aí é outra cousa. Unha festa de interese turístico galego que chega a súa 18ª edición con apoio da Deputación e Xunta. Estamos apoiando 71 eventos de interese a nivel da provincia en prácticamente todos os concellos da provincia cando evidentemente hai eh, pola, vosa, pola vosa parte intención de, de participar nesas actividades que cada ano reúne a máis incondicionais e que se converteu nun escaparate fundamental para Quiroga e para a súa comarca. A feira acollerá ademais produtos da zona, clases de catas e música tradicional para animar o ambiente.